Se falamos do século XV en Galicia, todo o mundo pensa nas revoltas irmandiñas, esa revolución da que xa falamos noutro dos nosos vídeos. Sempre se identifica esa revolta como unha loita das clases baixas en contra dos abusos dos señores. Eses señores que ocupaban as fortalezas que, simbólicamente e non tan simbólicamente, foron abatidas polas clases populares. Mais tamén hai moita política e moitos intereses por detrás, onde, por exemplo, os apoios dos monarcas casteláns aos irmandiños servían para conter as ansias da nobreza. Neste contexto, Betanzos acada dúas das grandes dádivas por parte da realeza, o título da cidade e a Feira Franca. En 1465 comeza esa estrategia real por asentar núcleos urbanos e, sobre todo, por afianzar o poder da coroa dentro do Reino de Galicia. Foi un movimento pouco habitual, porque non eran cidades episcopais e, aínda que medraron demográficamente e eran importantes prazas comerciais, a decisión de ter o título de cidade ten que ver máis con motivos políticos da realeza. En calqueira caso, a importancia que tivo Betanzos como praza forte irmandiña na revolta do século XV xustificou con creces aquel ascenso na xerarquía política que supoñía a condición cidadá. Base para o que máis tarde sería o estatus de cabeza ou capital de provincia no novo ordenamento territorial da Galicia moderna. 2 anos despois, en 1467, chegaría outra concesión, a da Feira Franca. Que era iso? Pois que Betanzos podía facer unha feira libre de alcabalas, que era o imposto que gravaban as compravendas durante todo un mes do ano. O mes escollido foi novembro. Imaginades o motivo? Dichoso ese mes que empeza por Santos e acaba por San Andrés, e que por riba contén San Martiño no medio, e era época do ano arredor da cal se iniciaba a venta de viño e incluso comezaba a haber unha boa produción agrícola para a súa venda. A autorización da Feira Franca de Betanzos chegaría un pouco a deshora, se pensamos que en 1467 xa non era o mellor dos momentos, coa guerra irmandiña por un lado e con outras noticias de mortandades e malas colleitas para os anos de 1465 e 1466. A día de hoxe, aínda mantemos esta tradición, celebrando feiras todos os días 1 e 16 de cada mes, agás en novembro, que tamén celebramos o día 30 en detrimento da do 1 de decembro. Como nota curiosa, con este nome de Feira Franca, Betanzos celebra todos os meses de xullo a súa Feira Franca medieval, ambientada no medievo. Pero non vos fagades ilusións, xa non é unha feira dun mes de duración, sino que dura só 3 días. E por último, unha proba. Se vides en verán a nosa Feira Franca, tratade de atopar un dos escudos ou un conxunto de escudos nos que aínda se pode intuir ese poderío das cidades de Reguengo, xa que presidindo as armas podemos ler un lema que di «Las del reino e la ciudad».